Dicen que estás muerta, las calles desiertas del olvido. Nunca sabrán que sigo el rastro de tu amor. Tres concellos irmáns, Arnoia, Castelo de Miño e Celle, dámonos a man para facer o espírito ribeiro, para promocionar os colleiteiros e adegueiros da denominación de orixe ribeiro, o motor económico da nosa comarca, o viño, artesanía de Galicia, gastronomía, produtos alimentarios, paisaxe. Estamos encantados de vir da man e poder promocionar o noso patrimonio, a nosa cultura e o noso viño. Nunca sabrán que sigo el rastro de tu amor. ¿Dónde estás? Quiero verte. ¿Dónde estás? ¿Dónde estás? Reina de mi soledad. Un evento para promocionar os nosos viños, os nosos produtos de proximidade e dar, sobre todo, visibilidade e dar a conocer a nosa zona, tanto turísticamente como gastronómicamente. Este ano cambiamos o formato, vamos por un formato diferente, cada ano vai ser un concello diferente, facémolo ca idea de optimizar recursos, pero ao mesmo tempo tamén vamos dar un paso adiante e tratar de facer eventos máis potentes. Hey, nena, he pasado tanto tiempo buscándote. Creemos que é importante valorar os viños dos colleiteiros e adegueiros, que cada vez é máis complicado facelos, e tamén levamos uns anos que con produtos de proximidade e tamén artesanía. Patrullan por la ciudad, nunca sabrán que me partiste el corazón. Eu creo que a idea dos alcaldes desta zona de Castelo de Miño, de Celle, de Arnoia, de organizar este acto de espírito ribeiro para ensalzar este viño é todo un éxito. ¿Cuándo vas a quererme? ¿Cuándo vas? Dende a Axencia Galega de Calidade Alimentaria, participar e colaborar neste tipo de eventos é unha forma diferente de achegar os produtos galegos de calidade diferenciada que temos en Galicia a ese público que se achega a disfrutar destes concertos musicais. Creo que esta é unha aposta na que hai moitas sinerxias. Hai música, hai produto de extraordinaria calidade, o viño, todo o que ten que ver coa artesanía alimentaria, os embutidos, os queixos. Non é máis nin menos que unha mostra da potencialidade que ten Ourense para facer, como digo, eventos destas características. ¿Dónde estás?